Ademais do cambio na presidencia, o primeiro pleno do ano serviu para planificar a estrategia de traballo de financiamento da Arousa Norte para 2018. A xerencia da Mancomunidade e a Xunta Directiva valoraron a asinatura dun convenio coa Axencia Galega de Turismo, así como a liña de axudas da Deputación da Coruña, posto que supoñen dúas importantes vías de financiamento para desenvolver os proxectos que cada ano pon en marcha a entidade. Entre eles destacan as accións de promoción da oferta turística non só no territorio nacional, senón tamén en feiras e salóns internacionais, que terán continuidade este ano. A ampliación da oferta turística tamén segue a centrar os obxectivos da Mancomunidade, con proxectos como a Senda Litoral Arousa Norte, que ven completar por terra a Ruta Marítimo Fluvial da Traslatio, que conmemora a traslación dos restos do Apóstolo Santiago. Durante a xuntanza, a xerente da Mancomunidade procedeu tamén a dar conta das accións realizadas nos últimos meses, como a presentación de Arousa Norte Paraíso Atopado en Fitur, a participación no Festival de Curtas Alberto Romero, o Trail Series Arousa Norte, o éxito de iniciativas como o Circuito 4 Carreiras e o Certame Máis que Tapas. A este respecto, Maruxa Ledo anunciou a intención de amosar os 4 gañadores deste concurso na Feira Gastronómica Xantar 2018, que se celebra a finais deste mes en Ourense.